Moi boas, María. Hola, Marina. Vexo que tes un libro moi fermoso con unhas ilustracións maravillosas e, sobre todo, xa ca portada. Bueno, son fotografías, ilustración neste caso, pero creo que vale a pena... Contundente. Sí, sí. Dos que... No, vale a pena ensinalo. Titúlase Galicia Siempre, de Antón Rodicio, e unha nova publicación de Hércules. Son destos libros de ver realmente, porque é certo que a maior parte é fotografía, pero bueno, tamén ten algo de texto. O autor Antón Rodicio comezou facendo un libro publicado xa por Hércules sobre a Ribeira Sacra, a continuación fixo outro sobre Santiago, e chegou un momento que dixo necesitaba facer algo sobre Galicia en xeral. En xeral. E entón plantexouse... Claro, levaba desde... Creo que foi entre outubro do 2016 e xullo do 2018, foi o tempo que botou facendo fotografías, porque claro, decía, hai algúns sitios os que tiven que ir varias veces, porque ao mellor cando chegaba non tiña luz axeitada, por lo menos non axeitada para él, para a fotografía para que él quería sacar, non? Entón, tivo que facer así varias visitas, non? E ao final, pois, tamén comenta que quedaron moitísimas fotos fora, porque... É moi difícil, mira, o libro é grande, pero... Temos tantas cousas tan bonitas, tan bonitas. Ademais, dun mesmo lugar hai millares de fotos, pero só de un mesmo lugar. E aí está o problema, claro. E despois hai moitos lugares. Que había, xusto, que había que facer unha selección. Claro. Entón, el deixou-nos reducido a 9 capítulos. Mira, Valdeorras e Ourense Oriental, o Courel, os Ancares, a Praia das Catedrais. Ten un capítulo ela soa, claro. A Galicia Meridional, as Rías Baixas, as Rías Altas, a Ribeira Sacra e lugares significativos da Galicia Interior. A fotografía del, pero tamén o texto, e o texto é diverso, porque algunhas veces pon, pois, o mellor, curiosidades desa zona ou cousas que aconteceron alí, outras veces pois fala un pouco de historia, a verdade que historia, lendas, sí, sí, lendas, un pouco de todo. El vai engadindo un texto, esta Galicia que sempre ten tan mítica con tantos contos, que a veces son verdade, teñen un fundamento, pero outras veces son a fantasía que é moi bonita, el chegas ao sitio e contanche e xa o ves, non? Nas pedras, na paisaxe. E ao mellor hai fotografías, porque en concreto pois eso de zonas de interior, agora non me vais a ir, pero xusto facendo así, mirando un pouco, había unha foto que se vía que era, realmente o que se vía era un camiño, ves? Un camiño e unha árbore, es así, a verdad que son fotos moi bonitas. Unha foto entón tamén explica como chegar a eses sitios, non? Porque hai nos moi coñecidos, solo con ver a foto xa sabes onde é, pero hai outros máis complicados, pois, por exemplo, aquí, pues explica, un bosque, che, por donde che. Sí, este no Courel. Este no Courel. Entonces, diche como chegar a él. Unha maravilla. Mira, a mí non me gusta... Gústame a primavera, gústame o verán. O inverno pareceme moi duro, moi forte, non me gusta tal. E o otoño é unha época para mí bastante triste porque os días van caindo... Sí, cada vez ningún máis, sí, é certo, sí. Parece que falta vida, que falta luz, pero despois, cando hai un pouco de luz, as cores son fantásticas, sí que... e sobre todo pues no campo. Eso é o que el di, non? Por exemplo, esta foto da Torre de Hércules, sabes, para xusto cadrar estas cores, pois o mellor tivo que ir moitas veces hasta que a luz foi axeitada, non? E seguro que vamos que... outro día, vemos con outro ceo, totalmente distinto, pero igual de fermoso. Pois, bueno, Galicia pois, Siempre, Antón Rodicio. Pois vamos con Galicia Siempre, de Antón Rodicio. Unha Galicia fermosa, unha Galicia en fotos, e tamén con textos reveladores de moitas características desta, vamos a presumir, María, desta maravillosa terra que temos.